O PSOE de Rianxo conseguiu sacar adiante, co apoio unánime de toda a corporación, a posta en marcha dun espazo social para actividades terapéuticas nos baixos das antigas vivendas dos mestres. O proxecto suporá un investimento próximo aos 300.000 euros, con cargo ao pos adicional da Deputación da Coruña. É un proxecto modificado porque tanto no programa do Bloque Nacionalista Galego como no programa de Rianxo Común estes espacios eran destinados a unha aula de estudio e entendemos que isto ten que ser un uso social para facer as actividades terapéuticas que está facendo a día de hoxe a Gadea e para implementar con servicios que a nivel municipal se podan ir dando ao longo desta legislatura. A proposta socialista foi clara, foi intentar modificar ese proxecto para adaptalo a un fin concreto, que é o que se pretende para ordenar xa dunha vez por todas os espacios municipais. Modificamos a galería posterior para facilitar a circulación de xente e que os veciños e as veciñas que accedan a este espacio pois non se mollaran no tránsito dun espacio a outro. Propuxemos o cambio da ubicación dos baños, xa que son espacios tan reducidos que ao final calquera movimento pois te implica unha dificultad a hora de facer a actividade e se lle plantexa que os espacios teñen que ser diáfanos para poder facer as actividades que se plantexen nese espacio e non teñamos dificultades de tabiques ou a ubicación mesmo do baño. Ademais da realización de actividades comunitarias, permitirá a asignación das vivendas sociais con total seguridade, co acondicionamento do baixo do inmoble. Porque destinamos ese importe a este proxecto, é obvio, é dicir, vai se poñer en funcionamento as vivendas superiores e consideramos que é de obligación dun goberno responsable e por eso actuamos en ese sentido de destinar este importe a culminar este proxecto e darlle a seguridade aos veciños que ocupen as vivendas superiores de que o fan cunha garantía importante de que non haxa ninguna situación problemática nos baixos.